filla será un ceo, pero é certo que gastan. Di o Instituto Nacional de Estatística que ao menos 300.000 euros dende que nacen ata os 31 anos. Estamos na nosa mesa a laretar con Antón Reixa, moi boa tarde. Boa tarde. Que tal, Antón? Tamén con David e con Antía, que de contado faremos un repaso polos informativos, polos telexornais. Aquí tamén imos de comentar noticias novas. Parece vos caro? Aquí hai un problema, porque se a media de gasto por fillo é de 330.000 euros, hai alguén que non está gastando nada. Sí, porque a miña está gastando en ritmo hasta os 31 anos que marchan da casa. Vos a que hora? A que anos marchastes da casa? Si é que marchastes, que tampouco sei que marchaste. Sí, eu xa o ano pasado xa. Con 20 e pico. 25, 26. Sí, xa marchaste. Bueno, moi ben. Sí. Bueno, que non estabas a gusto. Bueno, máis ou menos, porque teño que ir a casa da miña nai, evidentemente, a comer un O tema dos pouquiño tuppers, ben. claro. Claro. Tú, David? Pois creo que en mesma idade tamén máis ou menos a rematar. Bueno, xa ao rematar de estudar, xa despois moita vida xa fixen en Santiago, xa diría que aí comecei a vivir aquí solo. Si é certo que ás veces, indo a casa, porque como a comida da nai, da boa, Sí. iso pouco hai. Tú a que hora quedabas? Os 18 anos, os 18 anos. Marchaste con 10 ou 12. Agarrei o coche, o carné Con con 18? e marchei. En serio? Sí, sí. Pero a dónde ibas? Pois non moi longe. Aparte que supuso pasar a ese estado, pois, viaxar menos, por exemplo, pero sí. Sí, marchei moi cedo. Daquela non era tan raro, Na tua xeración que había como presa de marchar, ou non? Ou tampouco? Sí. Normalmente a xente como moi tarde marchaba entre 22, 25. Sí. Pois agora... Agora tarda máis e son anos tamén nos que hai máis gastos. Bueno, pois isto é o que di o Instituto Nacional de Estatística, que son máis de 300.000 euros. Con estes datos, os 300.000 euros, ten razón Roberto. Hai xente que Que non está gastando nada nos fillos. Non debería aportar. Eu Deberían facer un peculio. Unha dúbida matemático-filosófica, vos que sodes de informativos sodes máis listos que nós. Se no ano 2023 a media de fillos por galega, por muller, a media de fillos era 0,99, Aí estamos. que o normal que era ter un ou non ter ningún. Porque se é 0,99 que non chega a un. Bueno, pero No, está entonces- máis próximo un. No, pero non é un. Bueno, pero está moito máis próximo. Non se pode ter Nacioneros cero. en pes. Quer decir que son Pois fillos hermanos. moi pensados. Pero vamos a ver, se a media é 0,99, eu se non teño, estou dentro da media, porque a media é non ter un. O peor é cando dá unha sí. A tontería que estou Ten dicindo. lógica, ten lógica, pero... O peor, Roberto, Pero cando dá non unha ten ninguna media... lógica. Algo Non ten ten, ninguna algo lógica. ten. Ten lógica unha media- filosófica, ten a toda. Hai unha media Se a máis... media é 0,99 e eu non teño, eu estou dentro da media, porque a media é non ter un. Joder, estou che dicindo. Numéricamente sí. É que hai outra estatística peor, ter 1,6 fillos. Que tens que facer en plan Salomón, partir unha Non, porque metade. o 0,6 é o perro. Pode ser, porque tú sabes, A más O can ti de sabes, conta. ti sabes que está demostrado xa que non se lle quer igual a todos os fillos. Xa foi demostrado eso. Eu era o chichi da miña nai. Pero que a xente está querendo todos iguales. Non, iso non é así. Non é Os padres posible. de Carlos Alcaraz non lle queren igual a Carlos Alcaraz que o outro. De que le aporta máis. Claro, eso non é así. Para ese gasto. Ese, de Eso novo, xa- sí que se sale a luz, eso. aportou menos gasto. Claro. Mentre se preguntan a casa si son dos fillos máis queridos ou menos queridos... Que non segundo pasa esta nada, teoría de que Roberto sole, Vilar, pues non te queren, non te pasa queren. nada, No, claro. Lei de vida. Imos facer un repaso pola historia, xa aproveitando que están David e Antía aquí con nós, un repaso pola historia dos momentos que nos deixaron os nosos servizos informativos. Raquel Atanes. Pois sí, Juan, que son moitos, ademais, así que atentos que seguro que vos ides divertir, porque quen non lembra estar vendo precisamente o parte nun deses días nos que o mundo cambiou para sempre. E é que o telexornal forma parte da nosa memoria colectiva e por iso queremos repasar hoxe con vos algúns dos seus momentos máis senlleiros, digamos. Por exemplo, atención, porque este era o primeiro avance informativo da Galega aló polo ano 1985, que xa choveu. A ver se recoñecedes o presentador. Señores espectadores, boas noites. O Goberno de Alemania Federal publicou unha lista de Sí, señor, 300 viños... Xosé Ramón Galloso, que vaya porte e vaya pelazo que lucía Galloso nos 80. E é que os servizos informativos mantéñenos ao día de todo o que pasa no mundo, pero non só de grandes sucesos viven os telexornais. Tamén nos deixan momentos cando menos curiosos, por exemplo, quen contaba con que en plena conexión se coase en directo todo un ninja, un mestre da camuflaxe, mirade. Tivemos ocasión de falar hai escasos momentos co director xeral de Estradas
da Xunta de Galicia, Emilio García Gallego, que nos decía que esta é unha estrada que probablemente... Talento para xogar as agochadas tiña desde logo. Bueno, falábamoslo estes días porque é certo que a volta ao cole sempre é noticia cada mes de setembro e é que que riquiños, eses pequechos e pequechas coas súas mochiliñas volvendo á escola. Pero, xa se sabe que estes pícaros son impredecibles, mirade. A ver, contame que che fai a profesora cando faz algo mal. Pues nos pegan. Como que dixaches que? Nos pegan. Como che van pegar, muller? No. Vaya momentazo a coitada mestra poñendo cara de circunstancia, pois como é normal. Bueno, estes son só algúns dos momentos curiosos que nos dixeron todos estes anos de telexornal. Agora imos con máis, pero estou segura de que vos tamén teredes o voso favorito e quero saber de cal se trata. Cal lembrades máis especialmente, amigos? Wow, o momento favorito da historia dos telexornais en Galicia, pois trasladado vos a pregunta. Ustedes algún que vos faga máis gracia? Nos telexornais pasaban cousas que ahora non pasa, que era cando salía xente, non sabes? Que entraba unha maquilladora ou un técnico de sonido, agora xa non. Bueno, iso pasou hai nada, Sí, pasou hai non? pouco. Pasou a Carlos Amado, que entrou a rexedora, porque hubo como un erro no prompter. E precisou desa axuda, pensando que non estaba saindo en imaxe. Hai algo do que supoño que seredes conscientes de que os informativos de Televisión de Galicia teñen unha audiencia moi grande cando hai algún semicatástrofe ou algún... Aquelas audiencias, por exemplo, de cando foi aquel temporal Hortensia e tal. En esos momentos pensade que vai estar grande parte de Galicia pendente de vos, é unha responsabilidade. Por exemplo, agora na vaga de incendios, iso vivímolo. Eu sempre penso a veces na xente que facedes informativos, así dunha maneira, que claro, por unha parte, vos como seres humanos e xente normal, que non pase nada nunca, que todo este tranquilo. Pero por outra parte, cando estás informativos, pois claro, a información, e por desgracia o que di Reixa é verdad, cando hai unha catástrofe é cando máis a xente e atención, cando entendo que tedes que sacar tamén a vosa mellor versión. Bueno, eu creo que penso que a mellor versión ten que ser todos os días. Iso sempre é algo, estés falando do que estes falando, sempre tens que intentar a xente transmitirlle pois o que vas a contar do mellor xeito posible. Cando ves que está todo o país pendente de ti, é como que... Pero activas, como que sacas, non sei, esa idea pide o corpo. Hai algo importante que eu non sabería facer ben, como trasluce o rostro dun locutor, dun periodista, dun jornalista de informativos, a empatía ou non ca noticias. Non mesmo dar a noticia dunha morte cando dá unha noticia que cara poño, algo que parece moi simple, vendo vos, a mí me resulta eso, sí que me chama a atención tamén. A ver, pero un pouco penso que sí que hai que mostrar as emocións, ou polo menos eu o fago e penso que para o espectador pois tamén é o que precisa, non? Que se unha noticia é triste, pois claro que vou ter unha cara seria non como agora, non? Que estou feliz, en cambio se falo de festas... Tes unha cariña que non dá para malas noticias. Pero antes non era para desastres. Antes non era así, antes a xente que faz informativos intentaba, intentaba non expresar. Sí, pode ser que iso fose mudando co tempo. Pero creo que é moi importante o que comentaba Antía de tamén esa emoción. Quero dicir, a televisión son imaxes, a xente venos. Entón, tamén coa nosa expresión, ou bueno, coas imaxes, tentar comunicar tamén o noso traballo. Penso que tamén é moi importante. Creo que sí. Penso, Raquel, que temos máis momentos históricos dos servizos informativos, non? Pois sí, Juan, tiramos de hemeroteca e vimos cargadiños, porque o telexornal, ademais de deixarnos grandes momentos, como estes que estábamos revisando, tamén nos deixou o nacemento de grandísimas figuras, como, por exemplo, Bernardino, o Chuck Norris galego. Nos andaba con lerias este veciño da Liona en Ourense, seguro que vos lembrades. Un momento se amedrentou ante as amenazas dos ladróns. Si, mira que te mato. Dixen, por que me vai matar a mí? Que che fixen eu, colipollas? Se descubre a cara, que se peta con este que te arranca a cabeza. Podese dicir máis alto, pero máis claro non, Bernardino aí impartindo xustiza, sí señor. Bueno, pero moito ollo, porque non só se crean figuras no telexornal, tamén se crean conceptos, como ese mítico blequinazo, que forma xa parte do Dicionario Galego da P, do parte da Televisión de Galicia, directo á Real Academia. Que sentí un blequinazo, blum, blum, son impalame. Bueno, a presión va... Es un blequinazo común, blum, xa sabedes, un blequinazo. Bueno, con todo isto, o certo é que o telexornal leva xa 40 anos formando parte do noso día a día. Hai quen o ve, pois, para informarse, para saber como vai o mundo, pero, bueno, hai quen ten, digamos, outras preferencias. Se hoxe en día a xente ten ou non tempo para botar a sexta. Cando empezo o telediario,
quedo a dormir e cando empezan os deportes desperto. Esas declaracións foron durísimas, Honestidade brutal, claro que sí, o telexornal para botar unha soneca, pois tamén nos parece ben. Bueno, agora lanzamos a pregunta a vos, compañeiros. David, Antía, que gran momento vos gustaría contar a vos como os presentadores dos informativos da Galega? Pois boa pregunta. Cal sería ese momento que os faría ilusión? Pois non sabría dicir. Esa noticia. Eu penso, a min gustame cada vez que ocorre algo, que acontece algo importante, poder contalo. Quero dicir, pois, cando falaba, por exemplo, Antón, deses temporais que deixan pois, moitísimas incidencias, da vaga de incendios que afectaron pois, a tantas vilas, non? E demais. Eu creo que todo iso é importante. O sea, son momentos que, por exemplo, penso, o recordo que estuve en directo neles, que teño bo recordo de poder estar aí porque a contando. información aí é moi importante para a xente, non? Claro, Sí. claro. Pero tamén, sobre todo, se estás no lugar, non? Como na Dana, que desplazáronse todos os informativos para lá. Eu penso que mellor. Claro, e que vos, claro, que estamos vendo moitos momentos que nos lo deron os reporteiros, non? A pé de rúa, que é onde vindes vos, que é onde se viven máis este tipo de cosas e realmente, antes que falábamos un pouco de como transmitir unha noticia sin que se non tengas emocións, o que decía Antón Reixa, cando estás na rúa é moito máis complicado porque tes as persoas ao lado, xusto. Sí, e sobre todo, por exemplo, cos incendios, e que ti querías chorar con eles. De verdade, que contaban cada cousa, de casas destrozadas, vidas arrebatadas, e ti querías chorar, pero tiñas que manterte en pedra duro, Aí está o traballo dos reporteiros e reporteiras, non? Porque no plató entendo que todo é máis fácil, non? Todo está máis controlado, hai máis xente pendiente de ti, non? Pode ser. Sí, pode ser. Non digo que sea máis fácil, No, sí, tampouco, eu sí que non é fácil a palabra, pero... No, pero eu sí que penso, por exemplo, que cando comecei a facer directos, teña a sensación como que tiña máis nervios, sempre tes, non? Sempre tes adrenalina, senón. Pero como que tiña máis nervios que agora cando... Tamén é diferente, non? Pois levas máis tempo, colles máis tablas, pero sobre todo máis importante, agora que veíamos estas imaxes, pois iso, do belquinazo, destas cousas, o importante que é a xente. A xente, quero dicir, nós existimos en certa medida pola xente, para contarlle as cousas a xente. E a xente ao mesmo tempo é que nos dá esa información, que nos conta as cousas. No momento dos incendios, pois por exemplo, a xente que está dicindo, o lume vai para ali, vai E para que en lá. Galicia somos uns afortunados porque aí nos en día sabes con un micro a rúa e a xente ti precisas que alguén che conte algo. Pois xa un tema máis dramático, un tema menos dramático, pero precisas que che conten cousas e a xente é moi amable. Logo hai algo que vos diferencia de que sodes singulares os telexornais dunha canle de proximidade como a Galega. Tendes que falar que Putin invadiu Ucraína, igual que tendes que falar que se apagaron os semáforos en tal cidade. É dicir, que ese cambio de registros hai que sabelo facer E sobre todo facer que a xente o entenda, non? Que o sinta próximo e que de verdade está influindo neles esa información, que é o máis complicado, sobre todo en noticias internacionais, non? Pero todo o que pasa fora tamén repercute aquí. Pero isto non vos ides mollar, non? Que noticia vos faría ilusión dar, non sei sodes... Bueno, claro, non facedes deportes, pero entendo que si o Deportivo volve a xogar en Champions, pois sería a mellor noticia, ou si gañase, non sei, a Liga o Celta, mellor se abriría o telexornal. Claro, non sei, se hai algo que vos fixere... De momento o Celta co Europa League. Ben, está servido. Sí. A min gustaríame, como espectador xa, que un día escoitara a noticia no telexornal de que por fin se prohíben as desborzadoras os domingos. Pero bueno, ten unha ilusión que teño eu, que bueno... É a miña ilusión, Roberto, ti tes o de descanso... poder estar na casa tomando vermú tranquilamente sin que me rompa a cabeza o veciño da desbrozadora. Roberto, o descanso está sobrevalorado. Vale, pois está, perfecto. Pues nada, a máquina. Non te amargues, non te Si amargues. chegas a prohibición, xa sabedes a quen tedes que chamar para que Que sería Galicia sin esa banda sonora? Ten unha desbrozadora en cada casa, que é unha vergüenza absoluta. Vamos a regalar fouciños que non fan ruido. Pero logo, Sí, pero costa bastante cando máis. estás aí no xardín... Si, a erva fresca, verdad? Claro. Sí, Todo de cortadiño. Pois estamos encantados de ter hoxe a compañía de Bici de Antía, que son pois novas caras, novos compañeros dos informativos de Televisión de Galicia, e precisamente temos que falar da presentación da nova programación de Televisión de Galicia no Luar, onde estivemos pois moitos de nós, e o programa foi líder da audiencia, e entendemos que Galloso quedaría ben contento con 16,6% de audiencia e incluso co manteo que houve ao final. Non sei de quen sería a idea de manter a Galloso. Calquera. Calquera. Calquera que estaba por ali. Espectacular, Galloso, como sempre, que foi un anfitrión... Non hai palabras. Que profesional, Que tío. Porque recordo que
estábamos todos que traballamos nisto en televisión, pero cando rematou o programa, cando tiñamos que valeirar o estudo, estaba Galloso para... Veña, por favor, marchade aquí na tío a gravar os vídeos para redes. Recollendo as sillas ali, poñendo todo. Impresionante, o de Galloso é impresionante. Sí, la verdad, merece. Qué profesional. Mira que guapa está Fátima Pego, ¿eh? E cantando moi ben, ademais. Cantando moi ben. Era o Candil aí, non? Sí, eu non me din conta, bueno, porque todos botar diferentes cosas ali, por que se cambiou de terase Galloso para o Candil? Que tampouco, el non está ben de todo tampouco, entonces fai cousas que tampouco teñen... Quer dizer, está moi ben para a súa edad, pero quer dizer, a veces dá llamado ao mismo dúas veces. Arturo Fernández, o ínclito Arturo Fernández, cando lle ofrecía unha función de teatro, para valorala tiñan que dicirlle esta é unha comedia de 6 cambios detrás, ou de 7 ou de 8. Entón, Galloso é de 2 cambios detrás. Como un artista, claro, sí. Aí está o mantel, mira aí, entre varios sinvergüenzas, colleron, non? Claro, non sabemos quen son, non recoñecemos a ninguén. Pero a idea era que deixalo caer, pero non... Non era idea iso. Non triunfaches, Roberto. A mí, teño que dicir, tocou a parte de coller a... Quer dicir, pola parte... No, está duro, o tío, Está fuertísimo, Galloso. Hai que aguantarte. Sabía como explicarlo, pero está fuertísimo, está en forma, que maravilla. E non caeu abaixo, todo isto porque chamamos a Pepo Sovos que está ben forte. Pois foi precioso este homenaxe póstumo a Galloso. Como póstumo. O programa da súa retirada. Foi unha festa, unha maravilla e un éxito para... Un éxito impresionante. Non quedan a Galloso, non... Líder da audiencia e... Non mente lo demo. Unha maravilla. Un fenómeno, sí. Ben, imos cun dos temas virais na televisión de Galicia nas últimas horas e falamos do entroido de verán organizado polos veciños dos Rosales na Coruña. É a primeira edición e hai debate. Debese celebrar o entroido a mediados de setembro. Que opinades? Por suposto, festa sempre, non? Foliada. Sí. É que hai xente que non lle gusta o entroido. Era o primeiro ano que facían, ou non? Sí, neste caso sí. Sei que houve 3 barrios da Coruña que aspiraban a facer ese entroido estival, pero só Rosales chegou a facelo. Pero hai que decir que un dos carnavais máis famosos do mundo, o entroido de Notting Hill en Londres, ten tamén a súa edición de verán. E aquí temos varios entroidos de verán tamén en Galicia que levan moitísimos anos. Ahora, como nos poñamos que cubrir algunha vez. Pero por qué? Porque seguimos no verán aínda. Ainda así unha semana, non? Sí. Ata o 21, 22. Sí. Vale. Donde vai que marchou xa o sol, pero sí, en teoría sí. Mañana volve. Mañá volve. Esta tarde xa un poquinho e mañá volve. Diego Viaño... Todos. Se dixo Diego non me vale, que conectamos con el Ovenres e dixo que non ia chover en toda a fin de semana. De todas formas, eu protesto, non? Que non podemos andar disfrazados, o sea, entroido de verán, Halloween, Papá Noel, Reis, o entroido de verdade. Logo xa, se vas de Nazareno, as procesiones. Pero o do tempo non te fíes, porque outro día me confesaba a mí Diego Viaño que agora xa nin miran, Non miran nin como... Quer dicir, dicen, por chover, xa non miran. Tiran unha moeda e... No, desde que marchou Pemán ali non mira naide. Dalle pa diante, mañá choverá, se chove ben, e se non... Non creades iso, unha aperta para Diego Viaño. Ben, non sei se tedes fame ou non, pero imos falar do Mundial de Almorzos. Un Mundial de Almorzos que organizou Ibai Llanos e no que pois xa hai un gañador, que é o Perú. Gañoulle na final a Venezuela co seu pan con roxón peruano. Enfrente estaban as arepas. E hai que decir que tamén foi controvertido porque se coñeceu esta decisión o Día Internacional da Arepa. Das arepas, sí. Claro, non sei se vostedes algún almorzo favorito. O que almorzades habitualmente. Claro. Eu son moi de froita. Froita? Eu o mesmo ou nada. Como que nada? Ás veces non me entra nada. Importantísimo almorzar, Ás veces non me entra nada. Pero logo, pero son de prato... Pero tú traballas a 2:30 da tarde, tú tens que comer a media mañá ou algo. Non. Esperto máis 6:30 e tomo... Sí, pero esperto máis 6:30. A 6:30? A 6:30. Pero onde vas a 6:30? É que vou a traballar, algúns traballamos moito, empezar a 2:25. Claro. É que é verdade que só traballo 30 segundos. Pero está a 6:30, de verdade? Que sí. Roberto, no, aquí no que anda aí a 7 da mañá. Sí, é que levades traballando todo o día, Eu sabía vos dende San Marcos. Tomarás un café cando te levantas. É que se desperta polas desbrozadoras, Roberto. Sí. Hai tanta desbrozadora que se levanta. É verdade, o veciño pola mañá e coas vacas tamén, e as jaliñas. Mi almorzo que mellor que fago é rápido. Como rápido? Para min un luxo é almorzar lento. Normalmente a historia dos días da vida dun é almorzar moi rápido, se quera nin almorzar. Sí, pero cando falamos de almorzo, entre que horas falamos? Ata que hora se considera almorzo, non? Claro. Hasta as 10:30. Eu entendo que o primeiro que tomas cando te ergues, non?
Claro, que así a 6:30 da mañá o teu almorzo mellor para moita xente igual é a fea. Claro. Pero, por exemplo, as 12 tampouco, porque xa é preto da comida, Pero entón o xa almorzo, etimolóxicamente, pero claro, en galego é almorzo, o castelán chamanlle desayuno, que é como romper o ayuno, desayunar, romper o ayuno, e almorzo, tú que sabes algo máis de galego que nós, sabes onde ven eso? No, meu, é curioso, no portugués de Brasil, por exemplo, o almorzo chamase o café da mañá. Pero en Portugal tamén hai pequeno almorzo, non hai pequeno almorzo? En Portugal hai pequeno almorzo, pero no portugués de Brasil chamamos casteláns desayuno. o café da mañá. Ti vas a un hotel en Brasil e ponche o café da mañá é de 8 a 10. Chamas así, café da mañá? Café da mañá, é curioso. E ti que almorzas? Eu almorzo rápido, unha cousa que simboliza cando un tipo disperso como a mí é que eu nunca na vida logrei fixar un almorzo, vou por tempadas. É como aquel que na época tomaba gin cas, gin tonic. No, pero logo fixadevos, isto do, como é, bocata de chourizo, como é o... O de roxón, de roxón. O de Perú de roxón. Pan con roxón. Fixadevos como é que hasta a presidenta de Perú saiu celebrando isto. Con Venezuela. Onte que se rompían a cabeza de que se o que pasou na Volta a España era malo para a imaxe de España, ti fixete o final, con un cacho de chourizo podes salvar a honra nacional. Agora vou almorzo quinoa e avea. Perdón? Sí, porque así non me apetece... Moito se che nota, Así non me apetece vivir e volvo para a cama. Bueno, porque sabades que hai un mundial de almorzos e que gañou neste caso o Perú. Cal sería o almorzo galego sobre na competición? Cal sería o almorzo galego? Unha copa de caña. Eso hai tempo xa, Sí que era, é verdad, non? Porque hai un almorzo galego tradicional. Tamén as sopas de borro canso, pero non hai un almorzo galego tradicional. No. Eu cando traballaba nun almacén que erguíamos moi cedo era un Samson, decíamos un Samson. Copa de Sansón. Un Samson, pero decíamos un Samson. Claro, que estamos falando, pois tamén moita xente igual lle metía un caldo, unha sopa pola mañá, pero estamos falando de hai moitos anos, por, bueno, pois por necesidade, porque a xente tiña que coller algo de grasa e enerxía para ir traballar. O almorzo é o máis proteico, o que fan os británicos deses almorzos con ovos, eso é bo. E o almorzo debería ser nunha pauta sana de vida. Estades todos equivocados, o almorzo é o que se fai na cama, ese é o almorzo que é maravilloso. Imos seguir falando de almorzos, porque un titoqueiro murciano está facendo o camiño de Santiago e pediu nun bar unha tosta con tomate. El imaginaba que lle poñerían o tomate triturado, pero puxérono en rodas. Claro, foi unha vaya drama, é sorpresa normal. Eso sí que é un drama, Bueno, a mí o que me parece un drama é que che pase eso. Así está España, Juan. ¿Cómo estará esa persona en con Murcia, tratamiento? En Murcia, toman o tomate triturado e aquí non. Isto pasaba sobre todo hai anos, en Galicia, que isto é unha tradición máis do Levante, que sí que é certo que pedías pan con aceite con tomate e poñíancho así. É o que non tolero, con todo respeto para xente que fai eses paquetiños do tomate triturado e que o poñan así industrial. Eso sabe fatal. A mí non me gusta. É que ten unha cor ademais extraña tamén, Sí, non é esa cor dese tomate, verdad? Ese tomate ten boa pinta, ese que estaba vendo aí, Pois sí. En Galicia, máis é que o tomate é un produto de alta gastronomía. Claro. Todo o que ven da horta en Galicia está moi ben construído. É que aí está a diferenza, non? O tomate come o tomate. Porque eu acordo moitas veces de pequeno, non? Que comezas a probar cousas na mesa e demais, que os meus pais sempre decían, por exemplo, o tomatiño da casa, como se nota. Claro, a mí tampouco me sabe, non sei, como que, claro, dicías tú, bueno, eu que sei, este que está aquí está ben. Claro, agora co tempo, carallo, o tomate da casa. É das cousas que creo que máis se nota, na cociña, o tomate. E vamos notar agora, porque estamos na tempada e así que rematen, volver a coller ese tomate que non sabe nada, que parece plástico aí, súprese bastante. Outro día comprei un tomate que na tenda chaman tomate azul, que é un tomate especialmente... Mar azul. Larpeirón, mar azul, non? Creo que chama mar... Este é espectacular ese tomate. Vai ti por min a compra, vale. Quedas encargado. É que a nos trouxenos hai un veciño, Manolo, que nos trouxe uns tomates e son tomate, porque eu pensei que era o negro de Santiago, con unha variedade que está moi rica tamén. E era a variedade de mar azul. Iso está, eu podría comer 7 kilos ese tomate. Pero moita diferenza de sabor, o sabor é moi diferente ou... Como máis intenso. Non sei se probaste unha vez ou non. No, o azul non. Pois, está ben, verdade? Sí, é máis intenso, máis... É máis larpeiro, tes ganas de comer 7 kilos. Pois estamos de acordo, Antón. Aí estamos de acordo. Hoxe temos a sorte de falar co maior restaurador audiovisual de Galicia, que pode recuperar calquera clase de película, negativo ou arquivo de son. Vamos falar con Alberto Leiro. Moi boa tarde, Alberto. Hola, buenas tardes.
Claro, falamos dun restaurador audiovisual. Como é exactamente o teu traballo? Que consiste? Pues en la recuperación de... Yo específicamente estoy especializado en la recuperación de todos los sistemas de audio, vídeo y cine de proyección extintos de los últimos 100 años. 100 anos, claro. Eso quere dicir, Alberto, que os que temos ainda algunha cinta de VHS pola casa que teña 20 ou 30 anos, pódese recuperar? Sí. Se puede recuperar, dice que se tengan los conocimientos y los medios técnicos adecuados. Claro. Por eso la película más antigua que he recuperado es de 1922. Carai. Porque ti, de feito, chegas a recuperar películas que incluso que están en muy mal estado, ¿no?, de conservación. Es una cosa que, por ejemplo, el intrusismo no suele hacer, que es una faceta que a mí que me llama mucho la atención. Cuando las cintas ya están muy deterioradas, como incluso yo he recuperado cintas de un incendio, en la mayor parte de los sitios la gente rehuye de ellas, incluso aunque se dediquen a hacerlo, porque no paran en la labor artesanal de que lo que es desmontar la cinta, limpiarla, acondicionarla, empalmarla en el caso que haga falta, o sea, lo que es un proceso de restauración, verdaderamente. Claro. É que eu sempre pensei, moita xente que ten, estou pensando agora no vídeo da boda en VHS, que ca humidade se podían perder e xa non eran recuperables. Sí, se puede recuperar. Ya le digo, yo he recuperado películas de hace 100 años. No, pero peor sería un O sea, la matrimonio más sin... antigua de 1922. Digo que peor sería un matrimonio sin algo de humedad, ¿eh? Dependiendo de qué manera se hayan guardado y al paso de los años se pueden mirar con peor o mejor nitidez. Pero recuperar... É moi... Sí, Alberto, noraboa por ese traballo que faz, que é valiosísimo. Tanto porque ten moito que ver ca recuperación da nosa identidade histórica, porque con máis de 100 anos atrás podemos reconstruir, por exemplo, a vida de Galicia, como que os soportes recentes cambiaron, mudaron con demasiada velocidade. É dicir, eu teño materiais audiovisuais do ano 84 que xa en Umatic, que é un formato que xa non existe. Yo soy el único en Galicia, si me permite. Sí, contanos, Alberto. Nada, que yo soy el único en Galicia que tiene también el Umatic en todas las variantes. Oh, vou botar man de ti. Alta banda, baja banda, como el sistema NTSC, el americano. Eso é un tesouro. Que falábamos de VHS, falábamos incluso de Super 8. Recupera patrimonio, pero ti recuperas historias das persoas, historias das familias que son importantísimas. Yo, aparte de que para mí todos los fragmentos, entre todo lo que se pueda recuperar, lo que sea cuestión de segundos, sé que es de vital importancia para precisamente el recuerdo de todas esas personas, incluso con seres muchas veces que ya no están aquí. Pues yo hace poco, por comentar una anécdota, si me permitís. Sí, sí. Sí, contanos. Me vino un cliente de la zona orense con unos negativos, metí una casa de la aldea que era de sus padres, el señor ya tenía casi 80 años. Me trajo unos negativos, todos llenos de lo típico que estaba sin estar cubiertos en una lata oxidada, y era un montón de carretes de la época. Pero además, ¿cuándo fue nuestra sorpresa que yo al digitalizarlos empiezo a mirar uniformes con insignias y estandartes del ejército alemán y todo lo demás, señales de San Petersburgo y todo lo demás? Y resulta que cuando el señor vino a recuperar el trabajo que le entregué, resulta que me comentó que su padre había sido voluntario de la División Azul y que ni ellos mismos sabían que esas fotos existían. Y eran de las fotos del padre de la época de la Segunda Guerra Mundial como voluntario de la División Azul, por ponerte un ejemplo. Claro, la importancia de recuperar historias familiares y saber de certas cosas que se van perdendo, que quedan no esquecemento. Pois, Alberto, moitas grazas por contarnos a túa paixón, que tamén o teu oficio. Parabéns, dende logo, porque como di Antón Reixa, ao fin e ao cabo hai moita xente que o precisa. Hai que citar que é moi valioso o traballo de profesionais independentes, como o caso de Alberto, pero tamén en Galicia existe a Filmoteca de Galicia, que fai un traballo moi intenso, se cada debería ter máis apoio financeiro de recuperación de materiais. E logo hai un tesouro que faga o que faga a Televisión de Galicia, hai algo moi importante, que é o seu servicio de documentación. Ali está audiovisualmente o que é Galiza desde o 1985. É valiosísimo ese arquivo. E está, eu creo que moi ben clasificado, é importante. Un material
moi útil para os E digitalizado xa, claro. Digitalizado a grande parte. Pues moitas grazas, a Alberto. Moitísimas grazas, David, moitísimas grazas a Antía, que vos veremos a Antía durante toda a semana e a ti ao fin de semana para mantermos informados. Moitas grazas, de verdade. E xente pendente dos telexornais, o Antía no mediodía. Mañana máis e mellor. Oye, saudádeme cando saíades no... Mandamos un saludo, non? Mandamos un saludo. O rematar o informativo, un saludo especial. De verdad. Claro, os informativos é complicado facer Un isto. contrasinal, si facedes Claro, así... hai que facer iso, un estades contrasinal. pensando. Temos que ter un contrasinal. Non é que estemos secuestrados, é que estamos saudándote, sabes? Pues moitas gracias e parabéns polo traballo. Gracias por compartir a tarde. Moitísimas grazas. É dicir, hai un aplauso nos informativos non tedes aplauso. Non estamos acostumados, claro. Nin enlatados. Ben, xa sabedes que hoxe estamos a coñecer a historia de superación de Álvaro Illobre. El padece osteoxénese imperfecta.